Destinos de sol e praia. Eses seguen sendo os lugares máis demandados polos pontevedreses para desfrutar do mes de agosto. E segundo esta axencia de viaxes, o lugar por excelencia son as Illas Canarias. A xente está se animando un pouquiño a facer pequenas escapadas, hoteles familiares, sobre todo con aquaparks e así, o destino Canarias, como todos os anos. Tiran un pouquiño, claro, agarrando un pouco a carteira, porque, bueno, son bastante gastos estes anos. Tiran moito polo destino de islas de Madeira, tes Azores, São Tomé, que é unha colonia portuguesa que está empezando un pouquiño a repuntar aquí. Despois temos a Illa de Sal, que, bueno, é Cabo Verde, outro destino tamén de colonia portuguesa, que a verdade que está tendo moita saída, tamén un precio bastante económico, e teñen o pack típico de Canarias e Baleares, que é o todo incluído, e por rapaces é destino playa, totalmente é bastante ameno. Aínda que viaxar no mes de agosto soe saírnos caro, parece que este ano o tempo inestable de xullo animou os pontevedreses a facer as maletas. Un pouquiño agosto si repunta un pouquiño a venta, pero eu creo que un pouco polo tema do tempo aquí, que tivemos un julio bastante inestable, a xente quere playa, está un pouco cansa xa de chuva, de mal tempo, e bueno, un pouquiño máis que o ano pasado, sí, pero bueno, máis ou menos na mesma liña. E aínda que todos soñan con viaxar a destinos paradisíacos, parece que o verán non é a época lixida para facelo. Non varía moito os destinos, non somos moi de cambiar, moi de apostar por longas distancias. O Caribe iso deixan un poquinho máis para estacións secas ou para as Navidades. Segundo esta axencia de viaxes, os pontevedreses gastaránse nas súas vacacións de agosto unha media de 500 euros. Ademais, este ano parece que aumentou o turismo familiar e o interese polos aloxamentos vacacionais.